Todos nos preguntamos algunha vez cal é a razón da nosa existencia. Para que estamos aquí? Cal é o propósito dunha vida chea de dor e desazón? Cada quen busca un motivo, unha resposta, a excusa perfecta. Algo que nos faga afastarnos dunha idea que nos asusta aínda máis que estar vivos. Deixar de estar. O instinto, ese impulso irracional pola supervivencia. Rastros do animal que un día fomos. E seguimos sendo. Ese que nos afasta da morte e nos acerca unha e outra vez ao maior dos tormentos. Existir. Mais tal vez existe un sentimento capaz de eclipsar a propia tristeza, de relegala a un plano casi imperceptible. O amor. Quérote. Quérote máis que a nada, oesme? Sí. E vou non facer sempre. Non sei que faría sen ti. Final do traxecto. Chegaron ao seu destino. Non olviden recoller os seus obxectos persoais. Cando comezas a querer, a sentila como a parte máis importante de ti mesmo, entón, a razón xa non ten cabida. Farías calquera cousa, calquera, incluso a máis atroz. Hola. Vou botar unha ollada por aí. Robert, quero 2 de alto por 4 de ancho. Creo que será suficiente. Marchando cae 2 por 4. Podo preguntarche para qué? Pois hai demasiado pó no sótano. Ata agora cubría todo con roupa bella da cama. Pero creo que xa é hora de darlle un toque máis distinguido, non crees? Sempre se me deu ben mentir. É unha mágoa que desaproveitara ese talento en favor doutros. Home, por fin, non se che ve o pelo. Miras esta noite, vamos a estar todos, pasarémolo ben. Xa vos dixen que non. Veña, ainda que sexa un pouco. Non podo ir, non me deixa. E xa sabedes que non me deixa. Pero non te... E teño presa.
Que é isto? Seguro que esta non a tes. Quen eres? Podes quedar con ela. De verdade? Claro. Pero... por que sabes que non a teño? Digamos que te coñezo. E tanto que te coñezo. Queres algo de min? Non sei quen eres. Non entendo nada. Quero impedir que che arruinen a vida. Non sei de que falas. Non é boa para ti, non che fai ningún ben. Ela quéreme, non deixaría que me pasase nada. Só pensa en si mesma, que non te engane, Víctor. Por que sabes o meu nome? Estás todo o que? Déixame en paz. Merda. Xa está. Sinto, mamá. Que fixeches? Mamá! De cando son? Pois, isto maravedí de finais do século XVIII. É bonita. Sí que é. E as demais? Pois, teño un par de duros alfonsinos, pero casi todas son monedas vellas en moito valor. Final do traxecto. Chegaron ao seu destino. Non olviden recoller os seus obxectos persoais. Hola, Robert. Hola, chaval. Este está ben. Robert, quero 2 de alto por 4 de ancho. Creo que será suficiente. Marchando unha de 2x4. Podo preguntarche para qué? Pois hai demasiado pó no sótano. Ata agora cubría todo con roupa bella da cama. Pero creo que xa é hora de darlle un toque máis distinguido, non crees? Son 45,60. Gracias. Hasta logo, Robert. A ti, taloguiño.
Home, por fin non se che ve o pelo. Miras esta noite, vamos a estar todos, pasarémolo ben. Xa vos dixen que non. Veña, ainda que sexa un pouco. Non podo ir, non me deixa. Esa sabedes que non me deixa. Pero non E te- teño presa. Todo vai sair ben. Xúracho. Entrarémolo aquí. Non sei se isto está ben. Víctor, quitarémolo de enriba. Quedaremos os dous sós, ti e máis eu. Que é isto? Seguro que se non a tes, eh? Quen eres? Podes quedar con ela. De verdad? Sí, claro. Pero, por que sabes que non a teño? Digamos que coñezo. Queres algo de min? Non sei quen eres. Non entendo nada. Quero impedir que che arruinen a vida. Non sei de que falas. Non é boa para ti, non che fai ningún ben. Ela quéreme, non deixaría que me pasase nada. Ela só pensa en si mesmo, que non te engane, Víctor. Por que sabes o meu nome? Estás todo o que? Déixame en paz. Mamá! Onde estás, mamá? Mamá! Non quero facelo, mamá. Tranquilo. Hola, xa estou aquí. O meu nome é Víctor Guzmán e o meu maior medo sempre foi que o meu pasado volvera. E volveu.